Como dixan, eu son Carmen, son membro da Delegación da Adega Coruña. Estamos neste hoxo que vamos a propoñer unhas xornadas onde van vir a falar mulleres que nos sirven de referencia a todos en diferentes ámbitos. A proposta da Asociación Adega en hoxe chamase Xornadas do Rural Galego en Feminino. Adega, para quen non o sepa, é unha asociación en defensa do medio ambiente e do desenvolvemento sostible que tratamos de fomentar, facer todas as actividades neste sentido. Entonces, este proxecto tamén hai que dicir que está financiado polo Concello da Coruña por un convenio que temos con eles. O obxectivo, o que decía, desta xornada, ao fin e ao cabo, un pouco tres obxectivos principales, que son mostrar que outro mundo é posible, pódese facer mellor, da man destas 6 mulleres que hoxe temos pola mañán 4, pero tamén teremos máis mulleres que nos van a axudar a isto, e que se basa en tres pilares, que é fomentar a xusticia social, o cuidado da natureza, e dende unha perspectiva feminista que entendida como unha enerxía que nos impuxa cara ao equilibrio nesta sociedade. O segundo punto que queremos facer é inspirar a outras persoas para que o que este nacendo, esta necesidade de un cambio, dun avance, unha diferente forma de vivir, e mostrarlo, que non saben como, para elo as diferentes actividades que vamos a facer entre hoxe e mañán. En terceiro lugar, visibilizar proxectos ou servicios que hai promovidos por mulleres no ámbito do rural, a cultura vista desde outra perspectiva, unha oferta distinta, máis coidada e sostible. O programa destas jornadas, moi rapidamente, que Llerena nos vai a botar, o programa destas jornadas é, hoxe temos pola mañán un encontro ecofeminista con diferentes mulleres que nos van a contar a súa experiencia. Pola tarde, ás 4:30, imos a ter un taller sobre emprendemento feminista, ferramentas e aprendizaxes, e o domingo, ás 4 da tarde, tenemos unha visita guiada á granxa ecolóxica de Lousada, en Irixoa, onde vamos a ir e ver un pouquiño a pé de campo todo isto do que falamos. Llerena leva moitos anos defendendo e promovendo un pouco moito dentro do ámbito da produción audiovisual, da cultura, de escritura e no espacio rural está intentando promover xustiza social, ecofeminismo e todo iso que nos gusta a todos e que por algún motivo aínda a día de hoxe hai que seguir empuxando. Llerena, todo teu e gracias por asistir. Grazas, Carmen, e grazas, Sandro, e grazas ás que estades aí. Eu, primeiro que nada, quero pedirvos disculpas porque me dá moitísima rabia non poder estar hoxe aí e tamén poder ver as compañeiras que van falar ao longo do día, porque unha cousa que botamos moito de menos nos territorios como que habito eu é precisamente as oportunidades para encontrarnos con outras, para toparnos con iguais, non? As propias características físicas dos espazos rurais fan que sexa máis difícil. Escoitadesme ben? Sí. Perdón, que parecía que se cortaba. Hoxe me colledes nun hotel en Vigo, o sea, moi poquito rural el fondo, pero andamos traballando. Eu quería primeiro introducirme un pouco na miña historia personal, non? Eu criei-me no barrio de Lavadores, en Vigo, pero no centro, en urbanita absoluta. O que pasa é que proveño dunhas familias rurais. Os meus avós eran xente que sentía moita nostalgia, tanto física como emocional, das súas orixes rurais. Entón, sempre estiveron buscando como volver, non tiñamos aldea. Que me escoito repetida, eso, vale. Non tiñamos aldea e acabaron conseguindo ter un pequeno predio onde traballar, non? E eu era feliz ali. O resto da miña vida, a adolescencia e o resto da vida adulta, eu sentía que estaba buscando algo que non sabía que era ata que descubrín que era volver a esa experiencia, non?
que necesitábamos, creo que todos os seres humanos necesitamos esa reconexión coa natureza. Unha reconexión que é dura, que está moi romantizada, que se conta como algo moi antropoloxizado, moi desde unha perspectiva humana e antropocéntrica, non? É dicir, esta maneira na que vemos o contacto coa natureza ou desde a vida urbana, desde a vida desconectada da natureza, en realidade é moi pouco realista. É unha perspectiva que ten unha narrativa, eu vou no constatando, ou esta é a miña visión, moi pouco achegada á realidade, porque reconectar de verdade coa natureza é reconectar tamén coas sensacións maravillosas dos ións negativos cando rompen, da fotosíntese, das temperaturas moles, que nunca son tan duras como na cidade, pero tamén co contacto cotián, coa vida e a morte, coa violencia que existe tamén dentro da propia natureza e que na nosa narrativa tendemos a enmascarar, non? Se cadra moito Disney e moito Branca de Neve non axudaron para isto, pero é tremendo convivir con pitas, xúrovolo, o sea, é tremendo o violentas que poden chegar a ser o duras que son as xerarquías que teñen entre elas, e non falemos xa dos animais salvaxes, o triste que é cando che cae unha árbore ou cando che morre un animal ou cando tes que decidir non denunciar un ataque dun lobo a un membro da túa familia, non? Como pode ser unha ovella, e o dura que pode ser unha parte desa vida. E tamén o dura que pode ser estar afastada de certos servizos dos que si se dispón cando vives na cidade. Pero antes diso, creo que tamén convén reflexionar sobre cal é a definición de rural, porque teño aquí o dicionario da Real Academia Galega que di que rural é relativo ou pertencente ao campo e a súa vida e manifestacións por oposición á cidade. Entón, fun buscar cidade, e di que cidade é un asentamento humano de maior entidade que a vila, cun elevado número de habitantes e alta densidade de poboación dedicada principalmente aos sectores secundario e terciario. É dicir, que a principal definición de que é rural ven dada pola densidade de poboación e, sobre todo, pola actividade económica. Luego, claro, esto a mí me parece demasiado amplio, demasiado pouco definido, porque non é o mesmo o rural onde vivo eu desde hai casi 6 anos vivo na comarca do Deza, en Silleda, e dentro de Silleda non é o mesmo a aldea onde vivo eu que a xente que vive nun piso na Nacional, na 525. Os estilos de vida son completamente diferentes e desde logo non ten nada que ver a vida da miña veciña que labrega coa vida da outra veciña que traballa na sucursal da banca ou que ten unha cafetería no centro da vila, non? Todas son vidas rurais, pero son tremendamente diferentes. E desde logo a que traballa na banca e a que ten a cafetería ten unha vida moito máis semellante a calquera que viva no barrio San Pedro de Santiago do que a teño eu, vale, que estamos ambas nun concello rural con baixa densidade de poboación, non? Entón, tampouco ten nada que ver vivir en Gondomar ou en Oleiros ou en Becerreá con vivir en Lalín e en que zona de Lalín, non? Hai pouco saíron as axudas dos proxectos líder, excluíron as entidades de poboación de máis de 10.000 habitantes. E houve moito enfado porque as entidades de poboación, o sea, as vilas de máis de 10.000 habitantes, como pode ser Lalín ou a Estrada, teñen parroquias con entidades singulares de poboación con 3, 4 habitantes, ou con 300. Entón, esta caracterización, en realidad, eu creo que ven porque se realiza en oposición á cidade, que un espazo claramente definible e diferenciable. Pero dentro do rural hai moitas variedades e dentro das mulleres, que tamén adoita caracterizársenos en oposición aos homes, hai moita variedade. E, por conseguinte, dentro do que pode ser unha muller rural ou unha muller no rural, hai moita variedade.
A partir de aí eu podo vos falar un pouco da miña experiencia e das miñas percepcións, non? A primeira é a que vos comentaba, o choque entre esa idea do rural que tes cando a ves desde arriba, cando a ves desde a urbe, e a realidade de vivir dentro, non? Eu fixen algo bastante raro, porque eu non me fun a vivir a unha casa, eu non só quería vivir na natureza, sino que quería cambiar o estilo de vida completamente. Eu reciclaba, tiña 3 contentores en casa, todo con LEDs, baixo consumo, fixen un sistema de aillamento térmico, compraba a proximidade, o máis ecolóxico posible, non intentaba reducir ao máximo o uso de plásticos, non mercaba roupa de empresas deslocalizadas, sobre todo utilizaba roupa de segunda man, facía todo o que podía cando estaba en Santiago e previamente en Vigo e previamente en París. Facía todo o que podía, na medida o que sabía. Pero a miña vida na cidade era unha vida de altísimo consumo, porque as cidades son entidades de altísimo consumo e de altísima contaminación. O que eu consumía e contaminaba só polo feito de vivir nun piso, pois non o fago agora no estilo de vida que escollín. E por iso escollín este estilo de vida, que consistiu en desconectarme. Puxemos un sistema de placas fotovoltaicas e unha batería, un inversor, nos desconectamos da rede, fixemos un pozo de barrena que se alimenta tamén a parte eléctrica desa batería. De momento non temos casa, montamos dúas carpas, isto que lle chaman tendas de glamping, e nos fixemos un baño con ducha maravilloso de madeira cunha depuradora ecolóxica, pero das compradas, das que teñen a certificación ISO e todas esas cousas, e nos plantamos a vivir aí. Entón a calefacción témola por leña, a leña é do propio predio, normalmente árbores que secan, polas que caen, e polas que secan nas árbores. É bastante traballoso, pero moi guai, porque creemos que conseguimos unha pegada de carbono case neutra. Digo case neutra porque se vives no rural, tes que ter coche. E tes que ter normalmente un todoterreno, un 4x4. Ou se vives na aldea, máis que se vives no rural. E claro, aí compensar a pegada ecolóxica é bastante complexo, pero o rural está descomunicado e o rural galego é moi dificilmente comunicable. Eu vivo en Silleda, que un concello de 169 km², somos 9.000 habitantes. Como se comunica iso con transporte público? E garantizo vos que non é un territorio para andar en bicicleta. Non é viable isto, e xa non digo para min, non é viable para a miña veciña Chita, que ten case 90 anos, e vive ali na parroquia da miña, non? Entón, pois necesitamos coche, porque temos un centro de saúde fantástico, pero o ambulatorio está en Lalín, e pertencemos á área sanitaria de Santiago. A min en decembro tiven un problema de saúde, tiveron que facerme unha intervención en Santiago. O meu compañeiro non conduce coche, solo pilota moto, e tiven que pagar un taxi para ir e outro para volver, porque coa anestesia eu non podía conducir, son 35 kilómetros e non hai absolutamente ningunha outra maneira de conectarte. Entras pola mañán, opéranche, e cando xa estás ben, mandanche para casa. Non hai un autobús a esa hora, e aínda que houvese un autobús, desde onde me deixa o autobús hasta o meu predio, pois teria que caminar uns 20 minutos recén operada, o cal non era moi viable, non? En Silleda e en casi todos os concellos como ese, os taxistas xa teñen tarifas de hospital directamente, pero hai que ter eses 100 euros, e se non tens que dicir que non te operas. Eu fixen a proba, dixen, que pasa se non podo volver? E a resposta foi, non podemos facer nada, programamos outro día que poidas volver. Non había absolutamente ningunha alternativa, nin sequera quedar ingresada esa noite para poder conducir o día seguinte, non?
Esta un pouco a miña visión global da miña experiencia de cambiar un territorio polo outro. Con relación á presenza das mulleres e ao papel que podemos xogar ali, a min gustame moito contar unha cousa que pasou cando estábamos chegando aí e empezábamos a contratar servicios, non? Cando houve que facer, pois, son 5 hectáreas. Os primeiros desbroces, que non teñamos tractor, obviamente, pois, contratamos a alguén que desbrozase, e así sucesivamente, non? Todos os que chegaban por ali eran homes, moitos bastante novos, porque eu vivo nunha comarca económicamente moi vizosa, onde se traballa moito o sector primario, sabedes que hai moito vacún, que hai moitas granxas de porcos, moitísimo cereal, e é unha zona que afortunadamente arde pouco porque está moi traballada, e onde hai xente nova traballando no sector primario, non? E chegaban moitos homes por ali, e veían como vivíamos. O primeiro que dicían era, que guai, a min encantaríame, eu teño unha casa na aldea, pero claro, a miña muller non quere ir. A ti a muller acomódase, che? Esta era a pregunta que lle facían sempre a Andrés. Acomódase, che, a muller, porque a miña non quere. E entón Andrés contestáballes, a túa non quere, porque a túa, cando ides á aldea, se xa normalmente traballa triple, na aldea traballa quíntuple. Vale, a túa quere estar nun piso porque para levar as nenas ao colexo pola mañán, desde o piso pode ir andando. E desde a aldea ten que ir en coche. Quere estar no piso porque ao final ti vas marchar traballar fora e na aldea ides ter animais e vai ser ela quen os teña que cuidar, aínda que ela tamén traballe fora, ademais de levar as nenas ao colexo. E non se che acomoda porque ten que limpar o dobre porque ti non pasas un trapo nin que te trabuques, non? Pero esta é unha realidade das mulleres no rural e de mulleres novas. Eu con todas as que fun falando nestes anos e falei con bastantes porque estou intentando facer unha investigación para un pequeno ensaio, todas me contestaron o mesmo. Irei para ali cando os fillos sexan grandes, irei para ali cando me xubile, irei para ali cando, é dicir, cando poida cambiar unhas tarefas por outras. Porque a vida labrega ou agrícola ou aldea para as mulleres é moito máis dura, porque ademais eu xa non sei cantas xornadas temos as mulleres, o de dupla quedou curto hai moito tempo, non? Pero ademais da xornada profesional e da xornada dos cuidados familiares das crianzas, as mulleres no rural asumen moitísimo máis os cuidados das persoas maiores e non só das propias, sino tamén das da familia política, e ainda por riba diso, traballar, ou sea, vivir nun entorno natural supón outro traballo extra. Ten moitos beneficios, pero hai que traballalos. Hai que traballalos. Isto que se di tan mítico de que as vacas non saben que domingo é unha realidade absolutamente incontestable. Todos os días teñen que ir pastar, todos os días hai que abrir as ovellas, todos os días hai que revisar os peches, todos os días hai que atender os galiñeiros, todos os días hai un traballo a maiores, non? Entón, isto se une. Estou falando moi rápido porque me teño que ir ao do traballo agora e non quero dixer nada sin dicir, pero por favor, se alguén quere dicir calquera cousa, que levante a man ou que falemos, vale? Isto que dicía, desta posición das mulleres se une a algo que agora está moi de moda, que a Unión Europea fala moitísimo deste asunto, que é do famoso reto demográfico. Todos os informes que leo, todas as comunicacións que leo dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, da ONU, da Unión Europea, do Miteco, todos falan de que resolver o reto demográfico pasa por facer que as mulleres fiquen nos ámbitos rurais. E para que as mulleres fiquen nos ámbitos rurais, nos guste ou non nos guste, teríamos que dotar eses espazos duns servizos elementais, como poden ser escolas, centros de atención primaria con pediatría, centros de saúde, espazos de servizos sociais. Isto é unha evidencia. Hai territorios rurais onde sí existen e outros onde non. E aí xa podemos comparar a proporción de mulleres novas que atopamos. Sen ir máis lonxe, podemos comparar Baralla con Silleda.
En Silleda hai moitísimos máis nenos que en Baralla, e moitas máis mulleres novas. En Silleda temos escola infantil, temos o sea, Centro de Educación Infantil e Primaria, temos Instituto de Secundaria e temos ademais un concertado que dá hasta eso. Temos un centro de saúde, hai pediatra e temos o ambulatorio en Lalín. A partir de aí, é unha Concellería de Igualdade e de Atención Social. A partir de aí empezamos a ver que as mulleres fixan poboación no rural. Pero iso non abonda agora mesmo. Non é suficiente, porque as mulleres queremos facer cousas, queremos ter vida social e queremos facer os nosos propios proxectos profesionais ou proxectos vitais. E resulta que aquí ven a segunda parte onde se nos complica o asunto, porque isto é menos tangible, pero isto é real. Hai moi poucos espazos de encontro e hai moi poucos servizos de formación. Xa non hai moitos en xeral. Neste tipo de territorios hai moi poucos ou ningún. Eu vivo nun sitio onde hai un concello ben intencionadísimo, cunha alcaldesa nova, que fai o que pode, pero que tampouco os concellos reciben recursos para facer este tipo de iniciativas, non? Entón, ao final, resulta que a Unión Europea saca unhas axudas fantásticas dos fondos LEADER que xestionan os grupos de desenvolvemento rural e se non tes a fortuna de que o teu GDR estea capitaneado por unha muller medio nova e con visión, os proxectos que van recibir axuda son granxas de porcos que queren poñer paneles solares para pagar menos de factura eléctrica. O cal está genial que poñan paneis solares, pero non vas a topar outro tipo de proxectos, outro tipo de iniciativas que poidan contribuir a xerar unha riqueza e a cambiar tamén esa visión e esa perspectiva do rural, incluso por parte das propias mulleres, non? Levan máis puntos a granxa de porcos que unha granxa de produción ecolóxica. Vai levar máis puntos porque económicamente é máis viable, porque xa está testada. Segundo os baremos publicados polos GDRs e pola Consellería, por a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e a Unión Europea, porque máis estas son as axudas que siguen os tres. Marta, Llerena, escoitas. Dime. Llerena, quería interrumpirte un segundillo. Soy Marta Villar, no sé Hola. si... Hola. Sobre esto que dices de los proyectos, del CDR y todo eso, yo estoy en desacuerdo contigo por experiencia propia, ¿no? Creo que cuando tú presentas un proyecto o una idea de proyecto que sea innovador, hablando de agroecología, ¿no? La gente se rinde, los GDR se rinden porque lo que quieren es algo que no sea una granja de porcos y poner paneles solares, que también. Pero, a mí no me gusta generalizar, no porque seamos mujeres. Yo como mujer he recibido del GDR para hacer una iniciativa y mi GDR lo llevan hombres. Pero cal é o teu GDR, as mariñas? Sí, es Claro, mandeo. xa o sabía. Tamén o mandeo. Claro. Pero é que, mira, xusto que quería expresar é eso, que depende moito de quen estea, como se xestione ese GDR. Cando a dinámica debería ser obrigada. Mira, tú comparas o GDR das mariñas, o GDR da Limia, por exemplo, ou o GDR de Ancares, que para min son modélicos, vale? Porque cada GDR saca logo os seus baremos. Co GDR de Pontevedra Norte, e botaste a chorar. Iso non debería ser, o sea, non ten sentido que se creen eses fondos líder. Eu non é que me queixe do meu, é que hai moitos como meu, moitos máis que como a eses tres que nomei, pero neses tres que nomei temos a presidencia dos GDRs no Mandeo, que é un exemplo que se fixo o Congreso de Ecoturismo aí, que é algo insólito dentro de Galicia, ese GDR, e logo temos dous exemplos de enorme vontade por parte das súas capitanas, que son Fe e Eva, no de Ancares e no da Limia, vale? Que están
están elas mesmas loitando contra vento e marea e contra os seus propios alcaldes para conseguir sacar adiante baremos que permitan que eso que ti expresas sexa unha realidade. Porque a realidade é que tú te lees os baremos da maioría dos GDRs e o único que dá puntos é o aforro enerxético. A innovación, a sostenibilidade, a vontade de fixar poboación, o reto demográfico, a innovación cultural, todo iso non aparece. É que lín todos. Non falo xa do meu, é que lín todos. Claro, yo en los que conozco que son 2, sí que cuentan. Claro, pero que eso depende, ao final acaba dependendo dese xerente ou esa xerente e nin sequera cando optan a ser xerentes, nin sequera se ten en conta que teñan esta visión ou esta formación para ser capaces de avaliar isto. Pues aí é onde temos que luchar. Claro, aí era onde quería chegar. Claro. Eu non cuestiono que esas axudas, o que digo é que non están ben orientadas porque non dependen ao final da vontade de quen as publica, sino que é moi azaroso. É todo moi azaroso. Entón, cando tú chegas como muller a un territorio cunha idea diferente que económicamente seguramente vai a necesitar un apoio porque durante os 3 primeiros anos ti vas ter que compatibilizalo co resto da tua vida e vas ter que seguir investindo nese proxecto, vale? Porque para que ti chegues cun proxecto que estea listo para presentar, tens que ter un percorrido previo grande tamén. Tens que investigar, tens que estudalo, tens que aprender moitísimo de administración e burocracia, porque, madre mía, a parte de documentación deses proxectos é tremendamente complexa. E cando ti consigas que unha muller decida, ou un grupo de mulleres que están aí no rural, meterlle as súas vidas, todo isto encima, por unha vontade transformadora ou por un proxecto vital, vale? Mulleres que estén criando, que están coidando, que están atendendo as súas profesións habituais ou, aínda que a súa profesión poida ser os cuidados da familia, vale? Que metan todo isto encima, que convenzan as familias, que as entendan, que lles dean espazo e tempo para sacalo adiante. Cando pasa todo iso, tens que chegar a un entorno onde ti podes ter unhas mínimas garantías de que todo ese esforzo pode conducirte a algún sitio, porque logo ven a segunda parte. Te exixen estes proxectos e isto exixe a Unión Europea que sexan amortizables en, creo que son 7 anos. Ti tens que facer unha conta que diga que o proxecto se amortiza en 7 anos. E hai moitos proxectos moi importantes que igual se van a amortizar en 15, non pasa nada, porque tería que darte un salario, tería que darte unha serie, entonces elas chegan aí, eu que acompañei algunhas tamén, chegan aí e cando ven esa expectativa e esa presión e cando ven que se teñen que van recibir o 50% de investimento, outro 50% tes que investilo ti, por conseguinte, tes que financialo, que clase de aval ou garantía tes ti máis alá da subvención para que un banco, unha caixa rural, da igual, con unha cooperativa de crédito, te apoie nese proxecto. Vai ter que apoiarte a familia. As familias normalmente non teñen moitas ganas de que abandones ese traballo todo teu de cuidados e involucrarse nese proxecto. E a maiores diso, os espazos de encontro desas mulleres son moi limitados. E casi todos proveñen de iniciativas privadas, de fundacións, sobre todo a Fundación Roberto Rivas, a Fundación Juana de Vega, a Fundación Biodiversidade, o sea, son as que acaban promovendo proxectos onde se crean encontros. Bueno, de cando en vez os GDR tamén, os GDR tamén fan algún encontro. Pero que sexan regulares ou que fagan que as mulleres teñan espazos de encontro dentro deses propios territorios. Eu sigo descubrindo mulleres no meu concello. O sea, outro día me encontrei con unha no meu desempeño profesional que resulta que ten unha compañía de teatro maravillosa. E non nos coñecíamos os dous Silleda lá na Bandeira. Eu son traballadora cultural e ela é traballadora cultural. E non acaba de montar a compañía nin eu acabo de chegar á profesión, non? Nos atopamos fora de ali e foi o típico de ti es da Bandeira, ti es de Silleda, anda, mira, estamos ao lado e non nos miramos, non? Entón,
Está claro que hai que tecer redes máis fortes e máis cercanas porque hai moito isto de que se perderon as conexións. Claro, Bueno, hai que intentar por e aí. Aproveitando que, bueno, non sei se queréis dicir algunha cousiña máis de Nega e aproveitamos para finalizar e sí, damos de paso a Marta. sí quero dicir sobre todo que eu non me estou queixando, O sea, non estou falando unha queixa, eu estou plantexando as percepcións e as experiencias deste tempo para enfocar cara a onde igual debemos pensar, para ver que cousas necesitamos pensar, que non falei tanto do bo ou do bonito, que moitísimo, vale? Porque eso douno por sabido neste espazo, neste foro. Entón, o que creo que donde creo que debemos poñer o foco é principalmente nesa visión que eu lle chamo urbanocrática, non? Nesa visión onde desde as cidades se mira cara ao campo como se estivese debaixo, cando en realidade é moito máis amplo e ademais é o que o sustenta e o que o alimenta, non? E intentar tender a que nos alimente o noso propio campo en vez do campo peruano ou campo mauritano. E por outra parte, poñer ese foco en que cousas necesitan as mulleres que xa están no rural ou as que se queren ir ao rural para poder facer algo máis cun cambio de vida saudable que só por iso xa pagaría a pena. Mil gracias, E Elena. teñome que marchar correndo. Que pena que non te poidas quedar Xa, pero bueno, moita. mil gracias por Pero participar. vaise gravar, non? Sí, Vou sí, non sí, poder ver despois. estamos grabando, pero bueno, a túa participación tamén sería interesante, así que bueno, queda para outra. Mil gracias polo esforzo e aínda que eses horarios, pues eso, che impedían un pouco. Gracias, vale? Moitas Vale, gracias. Marta vereiche en diferido, entón. Gracias. Imos a dar paso a Marta García Vilar, que é labrega e presidente da cooperativa de Millo Alandras. Bueno, tamén hai que dicir que foi das impulsoras e provedora fundadora da cooperativa de consumo responsable do Camiñoca daqui da Coruña, que fai moitos anos foi unha entidade, unha organización que tratou de transformar, e sigue sendo transformar digamos, o consumo que facemos todas as persoas, pois facelo máis sostible, máis apropiado para a nosa saúde, para a saúde de todo este entorno natural no que vivimos e que teremos que conservar un poquinho máis. Bueno, douche paso, Marta, e contanos un poquinho, e inspíranos. Yo siempre he sentido, porque ha sido más un sentimiento que una convicción, ¿no?, de que el patriarcado y el capitalismo habían hecho conmigo lo mismo que la naturaleza, que había sido explotarme, ¿no?, y que fuera productiva. Yo como mujer tenía que ser productiva y igual que la tierra. Entonces yo me identifiqué moito con la tierra porque era como si fuera yo misma. Yo sentía que el capitalismo, la producción, yo me sentía esa tierra, ¿no? Y entonces dije, bueno, pues esto hay que cambiarlo desde la base. Y desde la base se cambia estableciéndote, yéndote al rural y empezar a dialogar con el rural. ¿Es duro? Para mí no lo fue. A ver, es duro coger navizas a 2 grados, es muy duro, pero es menos duro, o para mí es menos duro, que trabajar en una línea de producción en Zara, cortando etiquetas o colocando etiquetas. Entonces, ahí cada uno tiene que tener su verdadera esencia. Yo no he valido o no valgo ni valdré nunca para estar bajo un techo así, un día y otro día, porque esto no me alimenta. A mí me alimenta el frío, el calor en verano, el sudar, la tierra, lo sucio, lo limpio, la vida, la muerte. Es como que estás moito máis viva. Entón, traballé en unha huerta, empecé con Zocamiñoca. Cando se creou Zocamiñoca buscaban productores para Zocamiñoca, y yo dije, si yo soy autosuficiente para mí, que ya lo era, no totalmente, pero bastante autosuficiente alimentariamente,
sí que puedo ayudar a que otros sean un poquito, ¿no? Que yo realmente la tierra es tan generosa, o sea, con muy poquito cariño, con muy poco cuidado, es muy generosa. Tú plantas una patata y 1 kilo te da 5 kilos. Y tú no, entonces dices tú, pues si planto 5 kilos tengo 25. Y si planto 25 puedo dar de comer a mucha máis xente, ¿no? Y ahí empecé a trabajar con Zocamiñoca. Para mí fue un descubrimiento. Nunca había cultivado la tierra porque nunca tuve aldea. Mi familia es toda de Madrid y no tengo abuelos en el rural. Entonces yo llegué al rural pues con la idea maravillosa de los pajaritos y es así, es que es así de maravilloso. Claro, también se te mueren los pajaritos, ya no es tan maravilloso, pero también se te estropea el microondas, es que son cosas normales de la vida. Entón, aprendí moito, todo lo que aprendí sobre agricultura foi agroecología, o sea, fue todo ecológico, me formé, hice cursos de ganadería y de agricultura ecológica, biodinámica y varias. Y llegué a la conclusión de que da lo mismo que seas biodinámico, que integrado, que al final lo único que vale son cuidar las cosas, amar las cosas y tratarlas como parte tuya. Yo no me froto con una esponja para tener mi piel suave porque estoy agrediéndola, tampoco cojo un arado y agredo la tierra. Entonces es un poco... las mujeres tenemos una visión muy holística, que yo creo que ahí se le escapa mucho a los hombres, ¿no? Nosotros somos capaces de todo lo que sentimos llevarlo a todos nuestros ámbitos, ¿no? Da lo mismo que sea una planta, la tierra, un niño, un anciano, una casa, un tejado, todo. Entonces, que realmente somos las protagonistas de esta vida. Las mujeres somos protagonistas absolutas, somos las que damos la vida, las que mantenemos la vida y las que somos capaces de cuidar esa vida. Entonces, creo que tenemos una responsabilidad brutal simplemente por ser protagonistas. Entonces dices tú, una vez que sabes que eres protagonista y que tú eres un eje vital para todo lo que está a tu alrededor, tienes que tomar responsabilidades y decir, ahora tengo que hacer algo más que cuidarme y a mí y a los míos. Tengo que intentar cuidar todo el entorno, ¿no? Entonces, a raíz de todo esto, creamos la cooperativa Millo y Landras, que es una cooperativa sin ánimo de lucro, que se dedica a la agroecología, ganadería, agricultura, formación, a todo. O sea, nosotros recibimos gente para enseñarles en lo que es la granja, formamos, acompañamos, tutoramos. Ella empezó hace muchos años, ya hace muchos años, pero yo conozco su inicio. Yo fui a ver sus tierras, a ayudarla, porque realmente si algo es importante es que hagamos esas redes, ¿no? Porque una sola en medio de la natura se pierde. Se pierde porque no das. Pero si tienes a alguien, aunque no esté físicamente, pero sabes que tienes un apoyo para decir estoy cansada, eso ya es muy importante. Entonces, el cuidado absoluto en todos los ámbitos de la vida es básico. En agroecología, igual que en la familia, igual que en todo, ¿no? Entonces, bueno, hicimos la cooperativa Millo y Landras, con el que antes era mi pareja Víctor Boga, que todos creo que le conocedes. Y bueno, teníamos autoeficiencia energética. El coche, por ejemplo, que ya te decía que tenía un problema en el rural, llegamos a comprar un coche eléctrico, ¿no? Con lo cual llegamos a un nivel de autosuficiencia genial, porque ya sobrepasaba nuestra autosuficiencia y ya era autosuficiencia para muchas más familias. Carmen, ya no me acuerdo, Loli, ¿sabes? Todos sois clientes o habéis sido clientes de Millo y Landras, ¿no? Entonces,
la sensación que tienes de ese poder, de ese protagonismo que tienes como mujer y lo haces real, que es con estos casos, eso es suficiente para decir estoy en el camino y esto es lo que hay que hacer. Está claro que nosotras como mujeres, lo tengo clarísimo, tenemos la fuerza necesaria, la energía necesaria, la capacidad intelectual e imaginativa. O sea, somos la caña. O sea, una mujer al frente de cualquier cosa es como la garantía. Si esa mujer cree en eso, la garantía está totalmente garantizada. O sea, no me da miedo absolutamente meterme en nada, en nada. Yo pedí para el GDR, hicimos un proyecto para el GDR de una cosa que era hacer compost. O sea, era una máquina para triturar, para que se dejaran de hacer quemas, lo típico de quemar. Y yo fui al GDR y decir, no quiero que se queme más madera en miña parroquia. Y eso no es nada innovador, ni nada sostenible, ni nada que a alguien le pueda parecer interesante. Pero si tú crees en ello y tú les demuestras y les dices, esto, vamos a hacerlo así, porque es bueno por esto, por esto, por esto, y siempre con una visión muy, ¿cómo se dice? Generosa. Yo no puedo cambiar el mundo si no me doy al mundo. Entonces yo pedí y yo puse 60.000 euros, que me costó mucho trabajo juntarlos, para ese proyecto del GDR, para regalarlo a mi concello. Entonces, los concellos y todos los grupos de desenvolvimiento y todo esto dan si tú das, apuestan si tú apuestas y se la juegan si tú te la juegas. Entonces, yo creo que la cooperativa la monté gracias a las ayudas de las cooperativas. El punto verde lo monté gracias a las ayudas del GDR. El punto limpio, que fueron 400.000 euros que yo llevé al concello. Digo, yo como presidenta de Millo y Landras, no soy yo, es Millo y Landras, pero Millo y Landras somos Víctor y yo, ¿no? Nosotros hemos regalado al concello 470.000 euros, regalados. Hemos regalado una finca que habíamos comprado nosotros. Hemos regalado la mitad de la maquinaria. Es que es la única forma de que la gente crea en ti. Porque si tú recibes una subvención y todo es para ti, esto no avanza. Entonces, tú tienes que tener claro qué es lo que quieres. Y lo que quiero, y lo que es primordial, y lo que es el eje de mi vida, es que la agroecología y la salud de la tierra y del planeta está en mis manos ahora mismo, en mi pequeño círculo, ¿vale? Ya habrá otras que luchen por otro lado, pero en donde yo estoy, eso es, para mí es como el eje que me mueve. Entonces, ¿yo qué necesito para vivir realmente? Pues necesito tener un cachiño de tierra pequeño y un poco de energía, que la puedo tener fácilmente, porque ahora está todo y ahora es facilísimo llegar a todo, ¿no? Pero yo tengo otra responsabilidad, que es que esto crezca y demostrar a la xente que todos los beneficios que tiene la agroecología. Y si para eso tengo que dar una finca y poner 60.000 euros de mi bolsillo y cambiar la mentalidad de las 30 personas que hay en mi concello, lo voy a hacer, porque esas 30 van a cambiar otras 30. Entonces, para mí es absolutamente reconfortante cuando viene la xente y me trae los restos de su poda, que ya no los queman, y me dice, ¿me puedo llevar un poco de triturado para mis hortensias? Claro, esto es tuyo. Tú traes las polas, entonces la xente empieza a decir, pues esto funciona. Funciona el compost, funcionan los triturados, funcionan las redes entre vecinos. Y entonces, de repente, en 2 años, que hace 2 años que hicimos lo del punto verde y el punto limpio, sobre todo me refiero más al punto verde, el del triturado, ¿no? El cambio de la xente ha sido brutal, pero no porque haya cambiado los hábitos de quemar, sino porque se ha dado cuenta de que hay una forma que es de colaborar, que no cuesta trabajo, que es mucho más fácil y que tiene muchos mayores beneficios. Entonces se dan cuenta de que tiene mejor producción en sus huertos,
de que es súper divertido llevarme 4 ramas, charlar un rato conmigo y que les cuente cómo está el tiempo y hablamos de, oh, pues esto, pues tengo este problema en la huerta, pues tengo este virus, pues dale esto. Entonces empiezas a crear una red que es real, que no es una red de que nos juntemos y hagamos y mapeemos y todo eso, porque eso funciona, pero funciona al principio, pero luego hay que ponerse en Nauchan, ¿sabes? Y tienes que decirle y explicarle a un señor que toda la vida ha quemado los restos de las podas, que es muchísimo más lógico no quemarlas, que se lleve compost, que se lleve eso para poner el jardín bonito, que de paso charlamos y él me cuenta cómo hacía su nai los rixós y yo le digo cómo trato el oidio en los calabacís. Entonces, ese volver a lo que realmente es importante se hace así, dejándote la piel. ¿Y qué es duro? No es duro, es totalmente satisfactorio. Y cuando estás volteando el compost que te huele todo durante 2 días y te duele el lomo. Y te duele, pero como no lo ves como trabajo, porque eso es, como digo yo, espérate, es militancia. O sea, yo no me voy a una manifestación a gritar por el 15 de octubre, el día de la agroecología. Yo muevo el compost, bendigo el compost, regalo compost. Mi compost se regala a todo el mundo. El que va por allí puede llevar compost. Y sabe Dios que a mí me cuesta hacer el compost, que el compost lleva un trabajo brutal. Nosotros hemos estado durante 5 años cogiendo todos los restos orgánicos del concello. Y estoy hablando de que estamos moviendo más o menos unos 6.000 kilos, que son 6 toneladas de compost al mes, con un tractor. No quiero ir yo para allá, Tienes que ir tú a un Estoy muy falta de compost. Entonces, coger 6 toneladas de materia orgánica de un concello, telita, porque no es mover el compost. No. Es que tienes que coger el coche, irte por los restaurantes, levantarte bidones de 70 kilos, que igual hay 3 por restaurante, meterlos en el coche, bajarlos del coche, echarlo a los animales. Nosotros hacemos agrocompostaje, que si queréis luego os lo explico, ¿no? Pero básicamente es coger la materia orgánica y ponerla a disposición de cerdos, gallinas o cualquier animal. Lo que vale para los cerdos va para los cerdos, lo que vale para las gallinas. Entonces, los restos de los restaurantes, por ejemplo, que son guisantes, patatas, todo eso, pues eso va a los cerdos, a las gallinas, allí. La cosa es que pasen primero cerdos, después gallinas, ¿no? Es un sistema de compostaje que se llama agrocompostaje. Pero estamos moviendo 6.000 kilos al mes y esos 6.000 kilos los mueves a mano. Y luego hay que echarle triturado, que por eso hicimos el punto verde. Necesitábamos triturado para gestionar tanta materia orgánica. Necesitábamos carbono. ¿Y dónde lo sacábamos? No podíamos comprar carbono. Las mujeres para eso somos las buscadoras de los recursos. O sea, rápidamente dices tú, necesito carbono. ¿Qué me voy a ir a barrer hojas al monte? Sí, un día, 2 o 3. ¿Y cuando no haya hojas, qué? Entonces las mujeres sí que tenemos ahí ese de, ¿y si podemos? ¿Y si plantamos? ¿Y si...? Sí que tenemos esa capacidad, que yo creo que es que tenemos que tener clarísimos, que solamente por nuestras ancestras, por toda la sabiduría que tenemos dentro, solamente tenemos que rebuscar. O sea, está ahí. Nosotras como mujeres tenemos una sabiduría y tenemos intuición. Y es como una... Es que somos necesarias para la vida, entonces todo lo tenemos ahí dentro. Solamente tenemos que necesitarlo y empezar a buscar dónde tengo yo esta información. Y te sale, y tienes la imaginación. Y si no, te haces el aparato, y si no, buscas, y si no buscas el recurso de otra forma, o alguien que te lo traiga. La historia es, lo que yo vengo a decir es que en el rural la mujer tiene un papel absolutamente protagonista, esencial y vital. Nosotras somos las que tenemos el peso de llevar la vida, de continuar la vida, darle todos los cuidados y dejar esa semilla para los siguientes, ¿no? Entonces,
Eso es una responsabilidad brutal, pero es un trabajo absolutamente maravilloso, maravilloso. Yo estoy feliz, llevo 15 años con la cooperativa. Bueno, ahora tengo que decir que Víctor y yo, al separarnos, él va a quedar con el nombre de la cooperativa. Yo sigo todavía soy presidenta, pero pronto dejaré de serlo, porque creo que, bueno, pues al separarse pues no tiene sentido, ¿no? Queremos seguir trabajando juntos, pero es muy complicado. Él vive ahora lejos, ya no está allí, y yo sola llevar todo lo que es la cooperativa, todos los animales, que claro, 30 cerdos, 6 ovejas o 6 cabras, 100 y pico gallinas, los patos, o sea, la huerta, o sea, es demasiado trabajo para una sola persona, con lo cual tengo que hacer otra cosa, que es gestionar el punto verde, seguir que la gente siga trayendo y haciendo esa labor que para mí que es de crear tierra, porque es de mejorar la tierra, e intentar ayudar a las personas que, como ella en su día empezó, pues hay mucha gente que está empezando, hay muchísima gente joven que está empezando, que se da cuenta que se vive muchísimo mejor y que es duro, sí, pero duro todo es duro. Y hay una cosa que se llama trabajo y otra cosa que se llama forma de vivir. Yo no trabajo, yo vivo así. Mi forma de vida, o sea, lo que yo hago a diario, yo cuidar la huerta, plantar, hacer compost, yo no lo considero un trabajo. Dar de comer a las gallinas no es un trabajo. Igual que no es un trabajo ir a jugar al fútbol los domingos al que le gusta dar patadas a un balón. La gente se va a machacarse el cuerpo un domingo a jugar al tenis y yo digo, vaya trabajo, ¿sabes? O al gimnasio. Pero para ellos eso es ocio. Pues para mí, mi ocio es cuidar la tierra. Entonces, como lo disfruto, no me parece trabajo. ¿Me duele el hombro? Sí, claro, como si hubiera jugado un partido de tenis. Pero eso me ha alimentado. No te vas al gimnasio, no, hasta ahí, hasta que yo hago y acabas agrogym, igual. Yo hago agrogym. Sí, es lo mismo. Te quiero decir que al final cada uno elige cómo vive. Cada uno elige cómo vive y cada uno elige cuál es su trabajo. Entonces, ¿qué es trabajo para mí? Hombre, para mí es un trabajo ir a buscar los bidones de comida a los restaurantes. Ahora estoy luchando porque sean los restaurantes los que me los traigan a mí. Hay que ir muy poco a poco. Una vez que les he demostrado que esto funciona, que para ellos es muy cómodo, después de 4 años, ellos lo único que hacen es, tienen allí un bidón que yo les lavo todos los días. Yo les dejo bidones limpios todos los días, en la puerta del restaurante. Ellos cogen el bidón y todo, fas. Al principio, oye, que no me eches esto, oye, que aquí... Yo tengo ¿cómo se llama lo que no es orgánico? Bueno, cuando echas un plástico, por ejemplo, ay, es que tiene un nombre que no me sale. No, pero si tú, por ejemplo, estás guardando el orgánico y te viene una botella de plástico, eso es un impropio. Un impropio, yo antes, pues a lo mejor tenía un 5%, ahora tengo un 0% de impropio. O sea, yo puedo vaciar el cubo directamente a las gallinas de cualquier restaurante y no me va a ir ni esa tapita de los aceites de oliva o de los aceites que tienen dentro. Eso alguna vez, ahora ya no me viene nada, porque la gente está concienciada, porque la gente dice, tengo que cuidar a esta chavala que todos los días me viene con un cubito limpio, que huele genial a lejía, ¿sabes? Y yo no tengo que ir al contenedor a tirar, no tengo que pagar tasa de basura. Entonces, es que al final, es lo que os digo, si tú das, la gente dice, esto mola, pero hay que dar primero. Yo he tenido que estar 4 años cogiendo la basura y ahora les he dicho, señores, soy yo sola, esto funciona, yo estoy encantada, pero yo no puedo hacer esto, porque físicamente yo tengo 62 años y pico, ya casi 63, y ya no me apetece, o sea, ahora ya me empieza a costar trabajo, ya es trabajo, ya no es, esto lo hago yo por militancia, no, ahora ya me cuesta. Entonces ahora viene el segundo paso, ¿queréis que siga haciendo? Esto vamos a seguir haciéndolo. Ahora tenéis que vosotros involucraros. Y como funciona y ellos están contentos, se van a involucrar. Porque la otra opción es que vuelvan a tirarlo al contenedor, que vuelvan a pagar tasa de basura y que se olviden del cubo limpio todas las mañanas. Entonces ahora ellos van a comprar sus cubos, porque todo esto lo tuve que pagar yo, cubos
detergente, agua caliente, o sea, al final, pero cuando tú crees en algo, pues tienes que joderte y no tener uñas y que te duelan los hombros hasta que demuestras que esto funciona. Y como esto funciona, porque al final el universo se dará cuenta, o la humanidad se dará cuenta, de que la agroecología es la forma natural de subsistir, porque si no nos vamos al carallo, pues irán, pero esto es poquito a poco, vamos ahí como las ratas, por debajo, ¿no? Y demostrando de que esto funciona. Entonces, ahora que separamos Millo y Landras, que dejo de ser presidenta, voy a seguir con el proyecto de agroecología en Miña Casa, más que en Miña Casa, en mi ayuntamiento, en mi concello. Entonces, ahora el concello va a ser el que me tiene que traer los restos orgánicos a la puerta de mi casa, a mi punto verde y a mi granja. Yo voy a vaciar los cubos, por ahora. Voy a vaciar los cubos. A lo mejor tengo que estar otros 4 años dando de comer a las gallinas vaciando cubos. Pero sí que he conseguido que ahora el concello, yo le quité un marrón, que era la gestión de la materia orgánica, ve que funciona y ahora ya no puede dar para atrás, porque esto es muchísimo mejor. Entonces ahora tiene que él poner a un operario que esto de coger los cubos y cargarlos, que sea en su furgoneta del concello, porque es una cosa que estoy haciendo para el concello, y que me los traiga a casa. Los animales son míos, entonces ya les daré yo de comer. Esa también es mi responsabilidad. Y creo que es así como tenemos que loitar. Creo que las mujeres tenemos clarísimo que depende de nosotros. Yo lo tengo clarísimo que depende de mí como mujer, que mi concello tenga una sensibilidad por la agroecología, que tenga una sensibilidad por las personas, por todo, por la naturaleza y bueno, y hay que demostrarlo. Y yo lo he demostrado y ahora solo confío, y bueno, confío no, sé, porque si no volveré otra vez a dar caña, ¿no? De que esto ahora va a quedar en manos del concello y que va a seguir funcionando. Entonces estoy muy contenta porque sí que metí 60.000 euros y un montón de trabajo, pero ese es el retorno, ¿no? Saber que ahora tengo un concello que no se quema absolutamente ni una pola, nada va para el cielo, va todo para la tierra y hace gestión de la materia orgánica al 100%. Ningún concello, de hecho nos han dado un premio al concello de Zero Waste, o sea, no hay basura en nuestro concello. Y es todo gracias a la iniciativa de Víctor y mía, de Millo y Landras, que fue creada por ayuda estatal para las cooperativas y por el proyecto de un GDR. Por eso yo de verdad creo que es justo que reconozcamos que el sistema es una mierda, pero tiene cosas buenas. Entonces tenemos que ir a buscar las cosas buenas y aprovecharnos de ellas. Están ahí. Entonces, yo no hubiera podido montar la cooperativa si no hubiera sido porque el sistema dijo, ayudas para las cooperativas, te vamos a dar 14.000 euros. Y monté una cooperativa sin ánimo de lucro. Y yo con esa cooperativa sin ánimo de lucro pude optar a esas ayudas para el GDR, si no, no hubiera podido. Entonces, sí que hay que buscar, cuando yo digo que tenemos que ser como ratas, es que tenemos que ir buscando ¿dónde está aquello? Yo quiero aquel queso, pues tengo que ir buscando cómo conseguirlo. Y sí, a mí me criticaron muchísimo los compañeros por pedir subvenciones y por eso. Pero escúchame, yo pido subvenciones, pero no las pido para mí, para hacerme yo rica. De hecho, nuestra cooperativa es sin ánimo de lucro. Yo pido subvenciones para llegar al punto que yo quiero llegar, que es que podamos vivir todos en un concello. Yo ya no voy al mundo, en un concello sano, donde no se plante eucalipto, donde el eucalipto que está plantado vaya todo para leña, que se queme, no, o sea, que se utilice para quemar, donde hagamos una red entre los vecinos que ya tenemos, que se pone un dinero y finca que está con eucalipto se compra, y lo compra una asociación, que se llama Millo y Landras, ¿vale? Entonces, quien está en esa asociación pone 20, bueno, cada uno pone lo que quiere, 5 euros, 15 euros al mes. Y con ese dinero se han comprado 2 fincas que estaban eucalipto, ¿vale? Y esas 2 fincas que están eucalipto
esa leña se dio para quemar, para calentarnos, ¿no? Y en estas fincas podrá haber un proyecto agroecológico, pero no va a ser nunca de nadie, van a pertenecer a quien quiera trabajarlas. Que tú quieres poner una granja de abellas, quieres poner abellas, allí tienes una finca, que si tú quieres puedes vivir allí. Te ayudamos a construir tu casa, la asociación, la asociación. Te ayudamos a construir tu casa, te ayudamos en tu proyecto. El día que te canses de ese proyecto tendrás que irte y dejarlo allí, porque alguien vendrá si tú no lo quieres. Nunca va a ser nada tuyo, pero esas fincas están ahí. La finca del Punto Verde está ahí para quien quiera, para quien quiera. O sea, tú quieres ponerte a gestionar el Punto Verde y quieres... Está ahí. Nunca va a ser tu finca ni tu va a ser tu modo de vida. Y es que venimos a dar, a aportar y a sobrevivir, y vivir bien, y vivir a gusto y felices, y poder comprarnos unas botas caras si queremos, pero no acumular botas, ni acumular tierras. El 15%, es que eso me marcó a mí toda la puta vida. Perdonar, esto no lo grabes. El 15% de la tierra, solo el 15%, es de las mujeres. El 15%, que no es nada. Y la mujer tiene el 85% del trabajo. O sea, nosotras, para mí, en lo que yo siento, yo creo que nosotras llevamos más del 85% del trabajo en el rural, en el rural y en el no rural, en la ciudad. Pero solamente nos pertenece, solamente somos dueñas del 15%. Yo cuando leí eso dije, no puede ser. Todo está en manos de los hombres y todo ha funcionado por productividad. Entonces creo que ese es el momento que tenemos que cambiar. Yo no quiero que el 85% sea de las mujeres, quiero que sea de la xente, que da igual que seas hombre que mujer, pero yo quiero que cualquier mujer que quiera, o cualquier hombre que quiera establecerse en el rural, tiene que tener un sitio y tiene que tener un acompañamiento. Y yo estoy focalizada en eso, en tener ese sitio para el que quiera seguir y continuar con el cuidado de lo que es, ese es mi concello, ¿no? Creo, y lo digo realmente, que desde hace 30 años que yo estoy en Vilasantar, un poquito menos, mi concello ha cambiado el 80%. Y ha sido gracias a personas como Víctor, como yo, y personas como Fernando, el alcalde, que es un alcalde del PP. A ver, es que aquí demonizamos. Tú vete con las ideas claras, demostrando y diciendo, esto es así. Y la gente lo siente, no lo tiene que ver, no tienes que convencer a nadie, tienes que decir, esto es así y esto se puede hacer así. Y la gente la desarmas y dices, bueno, pues tú intenta. Y cuando demuestras que puedes ser, la gente te apoya. Y yo tengo un alcalde del PP, joven y además en prototipo PP, y puedo hacer lo que quiera. Puedo hacer lo que quiera, porque le he demostrado que las cosas funcionan y porque todos en el fondo sabemos lo que ha hecho el capitalismo y lo que ha hecho la sociedad de consumo y lo que está haciendo hoy en día con nuestros niños, ¿sabes? Y que es un chaval que tiene 2 niños pequeños o 2 niñas pequeñas, se da cuenta de lo que está haciendo la sociedad y la sociedad de consumo. Y entonces, cuando le das otra opción muchísimo más orgánica, vital, sensible, dice, es que esto es lo que yo quiero. ¿Cómo lo podemos conseguir? Lo conseguimos así, Fernando. Y dice Fernando, pero es que me van a despellejar. Neno, yo voy a poner tanta pasta como tú. Yo puse tanta pasta como el GDR, Y el GDR trabaja con fondos europeos, y yo no. Yo trabajo con plantar lechugas para Zocamiñoca, pero yo saqué de Zocamiñoca el dinero suficiente, Zocamiñoca, Loli, tú, el dinero suficiente para apostar por un proyecto con el que creo. Porque creo absolutamente, pero hay que creer absolutamente. Hay que creer absolutamente. Entonces, lo único que os digo es que creades, que apoyéis a todas las personas que empiezan, que cuando veáis que algo no os falta la energía, que tiréis de otras compañeras y que tengáis claro de que es la única forma de vivir y de permanecer felices hoy y ahora, ya no te digo en el mañana, ¿no?
Entonces, pues nada, esa es mi charla, que he terminado en castellano, ¿no? Siempre. Está claro que é o único camiño. É o único camiño. Entonces, bueno, antes ou despois se empezará a camiñar por él, pero bueno, é así. Yo creo que hemos avanzado muchísimo, ¿eh? Sí, mira, vou parafrasear a... En 15 anos hemos avanzado una barbaridad. Vou parafrasear a miña nai sempre me di que eu a veces son un pouco pesimista, como, bueno, como vai o mundo e demais, mira, Carmi, que me chama Carmi, que avanzou moito, que ela é unha persona moi sensibilizada con moitas cousas, non? Porque eu creo que bueno, moitos homes tamén, non hai que generalizar, pero as mulleres, pois, como que reciben todo máis intensamente e ven todo máis en conxunto, que falabas ti, decíame, Carmi, que antes eu choraba polos animales, pola naturaleza, e hoxe en día xa hai moitos avances, xa non é o que era, fai falta moito máis, pero bueno, xa non é o que era, entonces, bueno. E agora damos paso a María do Mar Pérez Fra, que é profesora no campus de Lugo, da Universidade de Santiago de Compostela, é membro do Departamento de Economía Aplicada e área de Economía, Socioloxía e Política Agraria. Contanos. Moi ben, pois voume poñer entón de pé porque xa non sei falar sentada, estou moi incómoda. Bueno, a ver, eu o que quería comentarvos aquí, falarvos de onte cando estaba pensando sobre que contarvos, plantexábame falar dos retos que teñen as mulleres rurais. Algunha das cousas xa saliron nas anteriores charlas e algunhas vades a ver que teñen unha visión un pouco diferente do que foi exposto hasta o momento. Entón, empezo co primeiro reto. Esa foto que tedes aí, non sei se alguén a reconoce, é unha foto tomada en Lugo, na cidade onde estou eu, e é de 2023. Entón, é unha movilización da Asociación de Produtores de Suprema Galega, pois por unha movilización ben xusta, pois porque estaban recibindo uns precios que prácticamente nin cubrían os seus custos de produción. Entón, o que vos quero, xa que estamos así, ademais, como en familia, que miredes esa foto e me digades que vos chama a atención aí. Claro, efectivamente, non hai mulleres e ademais non teñen ningún problema en non explicitalo. Fixadevos nos chalecos, gandeiros galegos de Suprema. Ben, frente a isto, unha persona, un extraterrestre que viñera por aquí, o que pensaría é que na produción de bovino de carne na Galiza depende do traballo dos homes. Eso sería a explicación que se lle ocurriría a calquera. Ou ben que nos espacios rurais non hai mulleres. Bueno, pois, mirade esos datos. Non é así. Isto daqui ven dunha fonte que se chama Estrutura de Explotacións Agrícolas, a última de 2023, e fixadevos, traballo, falan de traballo. O 58,5% do traballo aplicado nas explotacións agrarias galegas é dos varóns, e as mulleres aportan o 41,5%. Dadelle o valor que queirades as actitudes destas cifras, pero é obvio que as mulleres aportan casi na mesma proporción que os varóns traballo ás explotacións agrarias. E iso que aí non está contabilizado todo. Hai unha publicación que vos recordo de Marilyn Warren xa desde que xa ten 30 anos, que se titula Si las mujeres contaran, sobre estadística, que é bastante potente a hora de analizar estas cousas. Se miramos a titularidade, fixadevos os datos. Na Galiza, un 43% das explotacións teñen a unha muller ao seu fronte, frente ao Estado español, no que solamente o 24% teñen unha titular. Creo que debemos de sacar peito disto. Con todo, e ten algo que ver co que decías ti, tamén é certo que cando vamos a rascar nos datos, vemos que as explotacións, despois estou indo moi rápido porque senón me enrollo moito, as explotacións que teñen unha muller ao seu fronte son as máis pequenas, vale? E as que menos terra e menos valor acrescentado, é dicir, ingreso bruto, se queredes, xeneran, pero están, é obvio que están, e, sin embargo, nesa foto, como en moitas outras, non están. Por iso, cal é o primeiro reto que eu plantexo que debemos de asumir as mulleres do rural? Visibilidade. Porque nos estamos e non salimos
non somos visibles, continuamos sendo ocultas non só polas estadísticas, como decía Marilyn Warren, sino pola percepción que de nós ten o conxunto da sociedade. Segundo reto, a imaxe das mulleres no rural. Eu vou a dar moitísimas charlas por aí e falo moito do concepto de desenvolvemento rural, que tamén falou del Llerena antes e que é un tema que a mí me apasiona. Poderíamos estar falando aquí moito tempo do que é o rural, pero me vou aguantar e non entrar aí. Pero ás veces, cando vou a dar charlas e teño que falar sobre a muller rural, pido ao auditorio que faga o seguinte exercicio, que peche os ollos e que me den unha descripción do que eles entenden que é unha muller rural. Entón, eu, despois de dar moitos anos charlas, fun anotando e, gracias a ese experimento, construín o kit da muller rural. En que consiste o kit da muller rural? En isto. A pañoleta, o mandil, o sacho e a cesta na cabeza. Entón, eu reivindico profundamente o mandil e o sacho, que me parecen instrumentos utilísimos e un deles o utilizo todos os días prácticamente. As outras non, pero porque non me peta. Igual hai mulleres que se encontran cómodas en esa imaxe. Pero vos dades conta do que hai detrás desto? O que hai detrás desto é que perciben as mulleres que residen no rural como unha especie de colectivo que non modificou nada, non se modificou nada desde principios do século XX ou incluso desde principios do século XII. E iso non é a realidade das mulleres rurais galegas. Nin siquiera as que estamos aquí somos un exemplo representativo do que son as mulleres do rural. E fixadevos que sempre falo de mulleres en plural, porque somos diversas. E necesitamos que esa imaxe que de nós ten a sociedade se adapte á realidade, porque no rural hai carpinteiras, médicas, veterinarias, gandeiras que fan produtos maravillosos e que cuidan a terra, hai profesoras de universidade e investigadoras, e tamén hai mulleres que teñen diversidades sexuais do máis variadas. Entendedes o que quero decir? Non solamente temos que ser visibles, sino que temos que conseguir que a sociedade nos vexa como que somos diversas. Alguén se lembra desta imaxe? Isto vos xuro que non fixen Photoshop. Isto é unha campaña real da Xunta de Galicia de hai uns anos. Entón, colleron el kit de la mujer rural, dous publicistas, eu outro día nunha charla na que estuvo decía que nos encargaron unha imagen unha campaña de la mujer del rural. Dice, é moi fácil, aguántame el cubata. E montaron isto. Sustituyen o mandil porque pouco moderno, pola camiseta a cuadros. As zocas, polo que en Lugo lle chamamos catiuscas. E eso si non iban a poñer a unha bella. Poñemos a unha muller nova, guapa e colorada. Vale. Pero non lle sacamos a cesta da cabeza. Non lle sacamos a cesta da cabeza. E non só non lle sacamos a cesta da cabeza, sino a enchemos de todo rural. E non, señor, a mí non me dá gana de ser o sostén de nada. E eu creo que debemos de reivindicar dunha vez que non somos o sostén de nada. Somos cidadáns de pleno dereito e que temos, polo tanto, as mesmas responsabilidades que outro 50% dos membros da sociedade. Entón, non queremos ser o sostén do medio rural, e falo en plural porque eu creo que é algo que sentimos moitas. O que queremos é políticas activas que nos permitan colocarnos no lugar que merecemos. E nese sentido eu suxiro que para a próxima campaña utilicen esta outra do Concello de Pontevedra que me gusta moito máis. Quero dicir, mandil, pañoleta e ferramenta agraria tuneada e para facer algo que temos que conseguir, que é desbrozar dunha vez este machismo que nos está abafando a todas e a todos. Vale, falouse aquí da masculinización das zonas rurales e de por que marchan as mulleres. Bueno, pois por que marchan as mulleres? Que ten que ofrecer o rural para ser atractivo para as mulleres que desexan habitalos? Pois para min hai unha cuestión moi obvia. Ofrecer oportunidades de emprego e renta, non si? Senón os nosos fillos e fillas non se van a quedar. Vale. O ofrece. Bueno, metín aí un dato de desemprego. Podedes ver ZPP alta, ZPP intermedia e ZPP baixa son
3 categorizacións de acordo cun estándar de Eurostat de zonas rurais. Vale, a de máis alta densidade de poboación, a intermedia e a de densidade de poboación máis baixa. E podedes ver como o desemprego é sustancialmente maior nas 3 categorías do rural, bueno, quero dicir que é maior para as mulleres que para os homes, con unhas diferencias importantes. Pero poderíamos dar aquí moitos máis datos. Unha muller ten un 11% eleva o risco de caer por debaixo do umbral de pobreza un 11% frente aos varóns. Un fogar monoparental, un fogar no que o responsable, o que se declara responsable, é o home, ten en media 308 euros o mes máis que un fogar no que o cabeza de familia é unha muller. Esa é a realidade. E é certo que as zonas rurais continúan sendo hostiles para as mulleres en términos laborais. Pero chega con isto? Eu creo que non. Porque o conseguimos que estas mozas maravillosas, ou xente como a vos, ou como Llerena, contra viento e marea, se vaya a vivir no rural e aposte para aí a base de facer sacrificios, ou dificilmente vamos a conseguir un cambio radical nas cousas. Se conseguimos que moitas máis mulleres como a vos e todas estas mozas da serie Marvel se vayan a vivir para o rural, entón realmente poderemos dar un cambio. Pero hai moitas probabilidades de que iso acabe? Pois seguramente, Martas, Llerenas e demais, pois non hai tantas como quixéramos que houbera. Entón temos que conseguir que estos lugares ofrezan condicións de vida dignas para as mulleres. Se non se van a quedar. E non van vir. E eu sempre focalizo máis nas que se quedan que nas que veñen, a pesar de que eu tamén son unha neo rural. Mirad estes datos. E van en relación a isto sobre algo que falamos aquí. Isto é dun estudio dos poucos que hai, que é outro melón do que poderíamos falar, que falan sobre igualdade de xénero nas zonas rurais, é de 2021. Ahora mesmo non estou moi segura se é do mapa, se aí metería pata, se é do mapa ou é do Ministerio de Igualdade. En calquer caso, colleron unha mostra moi amplia, representativa do rural español, e entón lles preguntaron, hai o informe moi amplio, pero un dos ítems era se as persoas entrevistadas eran cuidadores principais ou non de dependientes. Podedes ver os datos, o 55,9%, o 56% tiñan algún dependiente a cargo. Claro, nada de extrañar. O rural está máis envellecido que as zonas rurais, polo tanto, ten que haber máis dependientes. Pero que é aplastante é este outro dato. Porque entre esos que son cuidadores principales, mirade os datos. Se eran mulleres, o 85,6% eran cuidadoras principais. E nos homes, un 26,8% eran cuidadoras principais. Por que marchan as mulleres? Por que van marchar? Porque teñen pernas para marchar. Ou son heroínas ou marchan. E podedes ver, ese cuadro tamén me resultou bastante interesante, como esa brecha nos cuidados, que non vos estou descubrindo aquí unha América, isto xa o sabíades todas e todo, se mantén tamén un pouco atenuado, habría que ver que pasa con ese grupo poboacional cando pase o tempo, pero continúa incluso nos estratos máis novos. É dicir, que non estamos cambiando isto da maneira que sería necesario. E aquí vou a ejercer de profesora universitaria roncha e non me resisto a poñervos algúns conceptos básicos. Bueno, eso de arriba ten que ver se lles pregunta cales son as motivacións para aqueles que teñen un traballo a tempo parcial para manter ese traballo a tempo parcial. Pois fixádevos, por responsabilidades de cuidado, por ter responsabilidades do cuidado, o 22,9% das mulleres declaran que esa é a causa de ter un traballo a tempo parcial. E solamente un 5,9% dos homes se ven forzados a manter un traballo a tempo parcial por cuidado de familiares. E fixadevos esos 3 conceptos que a min os descubrín hai moitísimo tempo, vedes que son publicacións moi bellas, pero que son moi explicativas da realidade. Imposto reproductivo de Palmer, da doutora Palmer, no ano 1992, traballo non pago, non recoñecido, non visibilizado que realizan as mulleres e dificulta o seu acceso ao mercado laboral e provoca desigualdade de xénero. 1992. Os homes como dependientes sociais, de Carrasco, da Universidade de Barcelona, 2011. Os homes, que quere decir dependiente social?
os homes, ao non ser socializados como cuidadores, nin sequer de si mesmos, convértense en dependientes das mulleres para a súa vida cotiá e a súa subsistencia básica, incluída emocional. E, por último, o concepto de irresponsabilidade privilexiada. Este é que me encanta. Isto implica que se atribuya ás mulleres o cuidado de varóns adultos ocupados no mercado laboral e que, facendo uso da súa irresponsabilidade privilexiada, consideran que a satisfacción das súas necesidades é máis importante que a das mulleres. Se me ven á cabeza o que dixo Llerena. E a túa acomódase? Pues, claro, porque a miña non se acomoda. Hombre, como se vai acomodar? Polo tanto, cuarto reto, igualdade. E aquí van máis datos. Isto é un cálculo así de perogrullo que fixen eu xa hai un tempiño. Eu collín os datos de áreas urbanas, galegas, e de áreas rurais, o que está clasificado de acordo cos estándar de Eurostat. E entón, o que fixen foi seleccionar a poboación potencialmente coidadora e que definen como poboación potencialmente coidadora, a que me dan as definicións anteriores, é dicir, as mulleres entre 40 e 64 anos. E despois calculei a poboación potencialmente demandante de cuidados, pois os que teñen máis de 64 anos, que en maior ou menor medida hai unha elevada probabilidade de que señan dependientes de cuidados. E collen os datos do Concello da Coruña. Vale, no, perdón, no Concello da Coruña ainda fixera un cálculo entre Viana do Bolo e o Concello da Coruña, era ainda peor. Pero estos son os datos medios para Galicia. Unha muller en Galiza, en unha área urbana, lle tocaría cuidar, por somos unha sociedade envellecida, 1,2 maiores. Nas zonas rurais, esa muller sabe que vai a ter que cuidar 2,8 maiores. Vale? E hai zonas onde isto ainda é máis exacerbado. Porque eu creo que na Coruña era, pois non sei se non chegaba ben a 1,2, un pouquiño por debaixo, e en Viana do Bolo eu creo que eran 4, unha cousa así. De novo, porque marchan as mulleres? Porque teñen pernas para marchar. Porque, ademais, engadídelle a isto a escaseza de servicios. En un rural como o noso, que isto tamén saliu aquí, que ten unha dispersión tremenda. Non sei se isto é bon ou malo, pero é a realidade que temos e é histórico. Habitamos así o espacio. Tampouco somos tan raros, temos unha forma de poboación, de ocupar o espacio que é máis parecida ao centro e norte de Europa. 91% das entidades de poboación, que temos 30.000, teñen menos de 100 habitantes. E no caso de Lugo, son o 98,7%. O número de servicios privados disponibles, xa non falo nin de servicios públicos, privados. E aí van os centros de día, as garderías, os supermercados, que en moitas zonas hai problemas tamén con isto. O número de servicios privados disponibles para cada 1.000 habitantes é nas áreas densamente poboadas de 90,5. Nas zonas rurais, 48,4. Quinto reto, polo tanto, equilibrio territorial para poder elixir. Os que habitamos os espacios rurais reclamamos ser cidadáns de primeira. E non estou falando de urbanizar as zonas rurales. Non falamos deso. É que ás veces hai ferramentas que o que permiten, non estou dicindo que en cada concello hai que ter un hospital, pero igual sí que podemos facer un esforzo en cuestións de mobilidade. Non temos por que acercar todos os servicios aos cidadáns, pero podemos acercar os cidadáns aos servicios. E o deixo aí con unha provocación, cos meus 2 mitos contemporáneos favoritos. E utilizo a palabra mito no sentido de un relato cargado de simbolismo que se transmite como real, pero que en realidade reflicte un feito que nunca existiu. E para min esos 2 mitos contemporáneos tremendamente perigosos pola carga non obvia que levan detrás,
ou non obvia para todo o mundo, é o mito do rural baleiro ou baleirado, e me dá igual, que me dá exactamente o mismo, e o mito do retorno rural. E vos lo dice unha neorrural. Estes dous mitos fan que focalicemos a nosa atención en dous elementos, o discutimos despois se é que vos chama a atención. De momento me quedo aí coa cuestión da provocación, vale? E espero haberme asustado mínimamente. Bueno, gracias, María do Mar. Ahora imos a dar paso a última participante destas xornadas, que é Mónica Malvar. É produtora ecolóxica en Paderne, é responsable dunha granxa ecolóxica que se chama Xeitura, na que combina produción, venta directa e xestión administrativa. Bueno, xa nos presentamos antes, eu son Mónica, considérome oficialmente unha neorrural, porque, aínda que vivín unha experiencia do rural bastante enxebre, porque teño a fortuna de que me criei en Ourense e a aldea da miña nai estaba moi cercana, tan cercana que podíamos ir a diario, de feito vivíamos moito ali. Tiven a inmensa fortuna de vivir un rural que creo que moi pouca xente da miña xeración puido vivir. Doume maior, pero son un pouco máis nova do que aparento. Entonces eu vivín o rural das cabras, das vacas, do laboreo con animais. A maioría dos hombres migraron, pasaron moitos anos fora. Entón, as mulleres, digamos que se empoderaron un pouquiño, aprenderon a xestionar moitas cousas. Entón, a miña experiencia é que as mulleres podían facer moitas cousas. Eu non tuve que loitar na miña adolescencia por decir, son unha muller, teño que facer isto, teño que aprender a facer tal. Non, é que eu podía facelo, porque eu vivín todo eso. Entonces, dado eso, esas son as miñas raíces. Estou me liando moito, verdad? Eu traballei aquí en Coruña, son diseñadora gráfica, vivín deso moitos anos, e chegou un momento que por determinadas cousas que ocurriron, a empresa escindiu o meu contrato, e chegou un momento e dixen, que quero facer da miña vida? Entón, había moitas opcións, podía seguir traballando deso, ou converter algo que iba a ser a miña vejez, o sea, iba a ser a miña vida na vellez, convertilo nun proxecto. E dinos as circunstancias de que eso ocorrese. Entón, decidimos montar unha explotación ecolóxica. Por que ecolóxica? Unha vez máis volvo ás raíces. Eu non sabía o que era un sulfato. Non sabía, na miña familia non se empregaban sulfatos, na miña aldea prácticamente solamente para o viño, porque todo o resto tiñan todavía esa parte ancestral de facelo de outra maneira. Entón, para min non existe o que é a agricultura con sulfatos ou con insumos que veñen de fora. Entón, desde un inicio era a única opción, pese a que todos os asesores me recomendaron agricultura integrada, agricultura convencional, que era máis rendable, que era máis productiva, que era máis sinxelo, acceder a moitas axudas, etc. E, sin embargo, decidimos a agricultura ecolóxica. Foi horrible atopar terra e vivenda, porque eu son de Ourense, vivo na Coruña, teño a familia sentada na Coruña, non podía desarraigar a toda a familia por isto. Entonces, encontrar terra, unha cantidade suficiente de terra que me permitise unha subvención, porque non podía comprar un cachiño de terra pequeniño, porque despois xa non podías acceder a moitas subvencións que che exixen os mínimos. Con vivenda, levounos un ano. Gardo ainda con moito cariño un mapa de Google Maps con todas as vivendas que fomos a visitar na contorna de Coruña, porque non era só atopar o lugar, era poder permitirmo. Porque outra cousa que a xente a veces non pensa cando arranca un proxecto deste tipo desde cero, como no noso caso, desde cero non teño a familia que me apoie, non teño as terras, non teño a casa, teño que poñelo todo. Non teño un tractor, non teño nin siquiera un sacho. Entón, teño que poñelo todo.
É eso que dependes de, polo menos, unhas axudas que che den un pouquiño de pulo, de non ser que sexa unha persona con moitos cartos detrás, non? Obviamente, pero estamos falando de xente normal. Entonces, o tema das subvencións era impepinable. De feito, eu fixen o curso de capacitación agraria, que é obligatorio para cando solicitas a incorporación, fixena mentres arrancaba a miña explotación, pero supuxo que durante 6 meses, creo que foi, que iban tal, eu tiña que dedicar polo menos unha semana de cada mes a ir a unha escola agraria, estar ali as clases que nos daban, e despois a volver a miña explotación. Se era verano, ainda tiña toda a tarde para traballar, pero se non, non. Entón, eso ralentizou moitísimo a miña entrada. E eu fun das afortunadas que estaba arrancando e non era unha explotación que estuviera en marcha, que tuvera que parar porque se estaba incorporando unha persona e se estaba facendo cargo dunha granxa e que tiña que... O sea, estaba obligado. Ahora fais online e me parece moito máis sinxelo. Pero daquelas tiñamos que ir físicamente. Entón, eran moitas horas que ti tiñas que estar para eso, que está ben. O sea, a mí me parece correctísimo que te obliguen a ter uns mínimos coñecementos. Entonces, me estou indo polas batuecas, pero... Ai. Interesante porque... Non sei como presento, perdón. Disculpa. Que tamén consumía produtos de Mónica. Non sabía este contexto, digamos, que estás contando. Es que é interesante. Vale, dentro deste arrancar, bueno, como anécdota, xa que Marta está aquí, a miña primeira responsabilidade cunha granxa foi ca súa, que fomos das primeiras persoas que fomos a coñecer cando empezamos todo este que queríamos montar, queríamos ver varios proxectos, e eles nos ofreceron facernos cargo da súa granxa, non me acordo cantos días foron, pero ainda foron uns cuantos, e dixemos que sí, porque queríamos vivir esa experiencia. E realmente ves a dureza, porque é duro, o sea, se non sabes nada, non tes os coñecementos, tal, pero ao mesmo tempo, é o que decía ela, é moi satisfactorio ver o que consigues co que te faz e como chegas á xente. Entonces, para mí foi moi satisfactorio. Eu empecé a vender bastante despois xa de empezar, o sea, empecé a vender en serio bastante despois xa de empezar a cultivar. Gracias a toda esa rede de xente que me coñecía e que creeu en min desde o principio, porque ao largo destes anos, eu levo xa 5 anos, coñecí moita xente que arrancou, non tiña ese apoio de xente ao redor que lle dira ese pulo de arrancar. Entonces, eu tuve lle chamo un club de fans porque é xente que se comeu os meus repolos cando estaban cheos de bichos, o meu coliflor que estaba espigado, as miñas cenorias que estaban todas roídas, os tomates que iban cheos de tuta, porque eu non sabía, non tiña todo ese coñecemento para conseguir un produto máis estético. Entonces, sin toda esa xente, quero poñelo en valor porque realmente é imprescindible, porque moita xente abandona porque na parte de venta é moi dura. Para min é máis dura todavía que a parte de cultivar, porque eu podo botar unha semana na horta, feliz, traballo, tal, me esforzo todo o que podo, pero logo a hora de vender é durísima, porque consigues un cliente hoxe, mañá o mellor xa non está, despois xa volve, tal, tes que chegar a enseñarlles moito que este produto que ti estás vendendo é caro, ou consideran que é caro, porque non é caro. O problema que están afeitos son os precios que non van acorde. Non van acorde. Claro, non van acorde co que é. Entonces, tes que facer unha labor moi importante de ensinar a xente. Hai moita xente que non precisa, obviamente. Supoño que as que estades aquí, ninguna precisa que lle veñan a ensinar o que é bon para un e tal, pero en outra xente sí. Entonces, para min foi moi importante toda esa rede de apoio que tiven
que eso, que xa vos digo, se comeron mis coliflores, mis tal, horribles, pero se los comieron. Entonces, vale, un atranco que tuve, non un atranco, foi un atranco e unha vantaxa. Eu arranquei a vender ao público en xeral no 2020, exactamente uns 20 días antes de que nos pecharan a todos. Exactamente, arranquei unha tenda online, todo con bombo platillo, mis redes sociales, mis cosas, todo panfletos, bueno, a lo grande. Pois dijimos, aí vamos, ¿no? Ya estamos preparadas, aí vamos. Vale. Entonces se nos plantexou un gran dilema. Que facemos? Paramos ou seguimos? Decidimos seguir. Con todo o medo que supoñía ao principio todo o que che contaban, toda a película. Eu me acordo de que tuven que pedir mascarillas, tuven que pedir, iba con os guantes, iba con pan, bueno, todos sabedes. Foime moi ben, mentres a xente estuvo pechada. Foi un boom. Todo o mundo quería que yo les sirviera su producto. A según la gente pudo volver a hacer lo que quería, ¿qué ocurrió? La mitad de los clientes se fueron. Me quedé con mi club de fans. Y tienes que volver a arrancar, a buscar nueva clientela. Aí empecé a baixar a Mercado San Agustín, que están ali, ides a ver mañán a Dolores, resisten ali Dolores e Ana. Empezamos, había unha empresa, non recordo o nombre da chica ahora, que colleu como unha especie de xestión dese mercadiño que se fai unha vez a semana nada máis. Entonces empecé cando vin que se me iban os clientes, e eu nese momento tiña moita produción, tiña que sacala. Entonces decidín empezar a baixar a ese mercado e o do Campo da Leña, que non sei se sabedes que aquí na Coruña hai uns mercados. Vale. E é un mundo completamente diferente, porque eu, como para vender a un particular, teño que ter unha variedade moi grande para que a xente poida realmente comer de todo o que eu produzco. Pero ti baixas a un mercado e baixas con excedentes. O sea, non é que baixes con excedentes, é que te podes permitir baixar, pois, hoxe teño coliflor, calabaza e zanahoria, e ya está. Tú baixas con eso e podes traerte un sueldiño para a casa. Me acabo de perder a donde iba. No. É que son horrible, perdóadame se me estendo moito, son horrible para falar en público. Entonces, empecé con eso e sigo mantendo moitos particulares, pero o peso do mercado, sobre todo do Campo da Leña, porque San Agustín deixei nora, é un pouco difícil compatibilizar a vida familiar. Temos un chaval con discapacidade na casa, foi un pouco difícil compatibilizar todo. Entonces decidimos parar ese día, San Agustín, ese día dedico unha exclusiva a servicios a particulares. O sea, sirvo particulares e nada máis. E baixo cando toca o Campo da Leña. Pero son mercados completamente diferentes. O sea, vexo na xente, a xente que che pide a domicilio suele ser xente moito máis comprometida, máis fiel. Unha vez que consigues fidelizar, sigue. O sea, é como unha inercia, pero o mercado é un pouco máis voluble. Hai días que vai moi ben, días que vai moi mal. E agora xa, para rematar a faena, estamos empezando a traballar nos ecocomedores. Tamén hai unha... Ai, Dios, non sei que un move agora. Move o solo... Sí, pero non é un proxecto de Miguel. Bueno, somos un grupo de productores que nos asociamos e vendemos para os comedores escolares. Bueno, xa leva anos, o que pasa é que agora estamos como dándolle máis valor, o sea, se conseguiu unha organización interna máis poderosa do que era antes. Somos produtores un pouquiño máis grandes, aunque eu son moi pequeniña, pero están conseguido organizarse moi ben, de tal maneira que chegan mellor a comedores escolares, con máis variedade, con, bueno, máis sinxelo. Bueno, aquí xa vos lo contei todo. Nada, o que máis me pesa de todo isto é conseguir levar todo. Eu teño unha parexa, pero dedicase a outra cousa, non está comigo no día a día. Entonces, non só tes que cultivar,
tes que estar ao pendente dos insumos, tes que estar ao pendente de que pediches tal subvención, tes que presentar en plazo, tes que non sei que, tes que levar uns cuadernos de explotación, tes que ir a vender, tes que levar a renda, tes que... Bueno, son... Para min a carga administrativa é o pior deste traballo. Si poidera facer así clean e facelo, sería maravilloso. Bueno, isto era unha anécdota que eu moi feliz aí no 2020 comprei uns invernadoiros, monteinos para medrar e poder producir máis e ao cabo, non fixo un ano, me volaron 2 e sí, e sigo esperando que nos veñan poñer. Era bueno, era por contarvos así algo do día a día. Bueno, e eso que... Bueno, é que isto xa vos lo contei tamén, que como levo sola, complícase todo un pouco. E... Sí, a importancia das redes, que como neorrural que son, e ademais son venidera, que non son ni siquiera da aldea, o sea, non é que volva a miña aldea natal, é que tal, non tes unha rede tecida, tela que facer, pero claro, ao mesmo tempo teño que traballar, entonces ao final é moi difícil ese... Aunque non me podo queixar realmente na aldea na que estou, que nos recibiron fantásticamente, é verdade que a realidade... Quen falaba antes, ti? Que falabas de que a xente se axudaba moi, o sea, que está aprendendo a axudar. Para min é difícil, o sea, non... Como vos lo explico? Eu viña na miña aldea e ainda existía ese traballo comunal. Por exemplo, a miña aldea ten un monte semán común, pero aquí onde eu estou non existe tal cousa, o sea, non se sabe ni lo que é, sí, por Dios, no, ese cacho de monte es mío. Non me lo vengas a tocar. Entonces, claro, eu non podía ir a conseguir follas para como se dice, para facer compostaxe, non podía, bueno, agora sí, co tempo vas aprendendo, vas falando con xente, traballei tamén algo ali na aldea, vante coñecendo, porque claro, chegas a un lugar gandeiro, exclusivamente gandeiro, non existían nin hortas da casa cando eu cheguei. Eu cando cheguei non sabía que tiña veciños, porque todo eu compramos en agosto e era todo millo, pero todo millo que non sabía que tiña veciños, non se veía o rueiro. Cando empezaron a cortar todo aquilo, dixen, ostra, pero se tiña unha casa aí ao lado. E non había. Entonces, non existía a horta, entonces era muller, cheguei, collín a casa máis valorada da aldea, xusto no medio e medio, que lles fastidiei aos gandeiros que querían pasar, que estaban afeitos a pasar polo medio da miña finca para ir dun lado ao outro, con esos bichos enormes que teñen, e tal. E pese a todo eso, non me sentín na aldea que me trataran mal, nin que falaran mal de min, nin nada, sino todo o contrario. Estaban agradecidos de que viñera alguén para ali a aumentar a población que les tiñan, que estaban perdendo. E despois xa enlazando con ela, porque non me quería deixar sin tal, que falabas da falta de servicios e de todo eso. Eu teño que aplaudirlle, recentemente cambiamos de alcalde na aldea, e é increíble, eu son de Paderne, é increíble o que está facendo, porque é un concello moi envejecido, non hai nenos prácticamente, casi perden a escola unitaria, casi perden o pediatra, tal, e por el loitou, pero el persoalmente, o sea, non é que alguén fora a decir, non, el loitou porque non se perdera a escola unitaria, porque non se perdera o pediatra, por non perder o centro de saúde. Somos dos poucos concellos de menos de 2.000 habitantes, creo que é, non sei cantos son, que temos aínda centro de saúde propio. Agora está loitando para aumentar os servicios sociais. Nós temos unha persona discapacitada na casa e fomos a pedir unha serie de papeles, e nos dixeron, pero mira, é que nós temos isto que podedes optar. Na cidade non o tiñamos. E me pareceu increíble.
que eso ahora este ocurrindo. Bueno, e xa está. E nada, pois moitas gracias por escoitar a chapa. Non sei se vos serviu de algo. Sí. A ver, moi bonito escoitar todas as experiencias que nos atopamos hoxe, gracias a todos por vir.